A mellora do bombeo e colector de Cabanelas está un chisco máis preto. Hoxe saiu a licitación ese proxecto o que a Xunta vai destinar algo máis de 1 millón de euros. O obxectivo, rematar coas frecuentes verteduras que afectan ao río Umia e que acaban chegando á ría da Arousa. A día de hoxe é un sistema que explota a Mancomunidade de Solnés, pero vemos detectados alivios e mal funcionamento e por eso no día de hoxe licitamos esas obras de mellora do bombeo e o colector en Cabanelas, que beneficia a 4 concellos: Ribadumia, Cambados, Vilanova e Vilagarcía. Polo tanto, unha obra importante, 1 millón de euros que licitamos no día de hoxe. Segundo os cálculos da Xunta, os traballos comezarán ao longo do primeiro semestre do 2023. O prazo de execución é de 6 meses. O noso objetivo é iniciar as obras no primeiro semestre do ano 2023. Ten un plazo de execución de 6 meses, polo tanto, no ano 2023 esta obra estará rematada e polo tanto, seguimos avanzando nesta carreira de fondo que é o saneamento integral das rías galegas, que é ambicioso, pero dende logo que non é utópico. Na presentación do proxecto estiveron presentes o alcalde de Ribadumia e o de Vilanova, que celebran a actuación. Para os concellos, de alguma maneira, como Vilanova, Cambados, Vilagarcía e Ribadumia, é unha actuación imprescindible e necesaria, e a verdade é que moi satisfeitos que esta obra no ano 2023 se poida ser unha realidade. É unha reivindicación porque tenía vertidos por varios sitios e aparte hacía un recorrido que no tenía lógica, porque iba y volvía, y aquello ya hace tiempo que dijimos que había que llevarlo directo. Onde non hai avances é na mellora do saneamento en Vilanova, para onde a Xunta ten consignado un orzamento de 4 millóns de euros. O proxecto está bloqueado en costas do Estado. Hai un colector xeral que a día de hoxe ten concesión, e os colectores teñen que estar onde están os vertidos para recoller os vertidos. Costas non nos permite renovar esa concesión dun colector que a día de hoxe ten concesión. Por lo tanto, os argumentos de Costas non os podemos entender, nin os podemos compartir, e, por lo tanto, inexplicables, e o que agardamos é unha rectificación de Costas. A conselleira aproveitou para repasar outros proxectos relacionados co saneamento na comarca. Salientou o comezo das obras da depuradora de Tragove o mes que ven, así como a mellora do saneamento en Cambados, que sairá a licitación este mes. Tamén lembrou a inminente renovación dos colectores de Vilagarcía.